A conselleira de Política Social, Fabiola García, visitaba esta mañá en Ribeira unha das unidades móviles do programa de coidados porta a porta, que se atopa dende o pasado xoves e ata mañá martes na localidade. Na compañía do alcalde Manuel Ruiz destacou a importancia deste programa de atención sociosanitaria gratuita para persoas maiores, nas áreas de podoloxía, audioloxía e estimulación da memoria, da que se beneficiaron en toda Galicia unhas 35.000 persoas ao longo do último ano. Creemos que es necesario acercar los servicios al rural, porque allí viven las personas y allí quieren continuar viviendo. Gracias a esta inversión de 10 millones de euros podemos llegar a todos los concellos de Galicia, darle estas actividades, también trabajar de la mano de los distintos profesionales para atender y para escuchar las necesidades de las personas mayores. En estos momentos hay 35.000 mayores que ya pasaron por estas unidades de cuidados porta a porta en tan solo un año de funcionamiento. A titular de Política Social aproveitou a visita para destacar o fortalecemento dos servizos sociais en toda a comunidade e, por extensión, tamén en Barbanza, en especial o de axuda no fogar. Cuidar a las personas mayores en el lugar que ellos quieren, que es en su propia casa. Por eso la Xunta de Galicia en estos momentos es la comunidad de referencia ya a nivel nacional, con 27.000 personas atendidas en su propio domicilio a través de los distintos profesionales. Tamén aludiu á construción e renovación de infraestructuras, como é o caso da futura residencia pública do Barbanza, que se emprazará en Ribeira e estará adaptado ao novo modelo de coidados. La Xunta de Galicia va a continuar apostando por crear más servicios y nuevas instalaciones, como es esa nueva residencia del Barbanza, que se ubicará aquí en Ribeira, una residencia que además atienda ese nuevo modelo de cuidados que hemos elaborado desde la Xunta de Galicia de la mano de todo el sector, pero también de todos los profesionales de los centros residenciales, y que además los distintos departamentos del Gobierno están implicados en continuar impulsando este nuevo modelo de cuidados. En canto aos servizos de atención á infancia e de apoio ás familias, fixo alusión tamén á creación do punto de encontro familiar en Ribeira, así como a implantación da gratuidade en todas as escolas infantís. Y vamos a seguir trabajando por las familias para continuar impulsando esa gratuidad en la educación infantil, en la que Galicia ya es una referencia a nivel nacional, con 55 millones de euros de inversión y más de 35.000 familias que se benefician en estos momentos de esa gratuidad.